Conde, conóceme todo o mundo por Paquiño. E nada, vamos a salir no sur do condado con este 106 XSI. Este 106 XSI comprouse no verano de 2015, xa montado. Nada, pois facendo cousiñas, que era o interior, a parrilla e todo iso xa estaba montado. Bueno, un pouco o presupuesto do que se dispón. Vamos a intentar cumplir un sueño. Salo con unha chavala que se chama Teresa Morais. Non é a primeira vez que debute, ela ten algo de experiencia, pois vai me axudar un pouquinho a que lle montes e a levar un pouco o ritmo. Bueno, as expectativas para este rally pois son un pouquinho aguantar, acabar o rally e como con di levar o dereito para casa. Según sale este sur do condado, penso, non sei, segundo o presupuesto, pois facer Ribeira Sacra ou algún rally de Portugal, unha subida ou algo, para ir probando o coche, facer kilómetros. Mellor igual que cae alguna mellora ou de suspensión ou motor, máis que nada prefiro gastar en suspensión, frenos ou algo, vai un poquinho susto, que de motor vou sobrado para a experiencia que teño. Bueno, penso que esta temporada para descontar a licencia máis que nada poden facer alguna prueba. Quero agradecer a todos os patrocinadores que me botaron unha man, a familia principalmente. Bueno, esperemos acabar este rally con moita suerte. Este rally quería dedicar en especial a unha persona que xa falta, que é miña abuela, desde aquí mandarlle un bico.